Estamos na recta final das nosas entrevistas electorais e hoxe está connosco a actual alcaldesa do Concello de Vimianzo e candidata do Partido Socialista, Mónica Rodríguez. Boa noite. Hola, moi boa noite a todos e a todas. Como podemos resumir o que foi e o que deu de si esta legislatura, Mónica? Bueno, pois esta legislatura foi unha legislatura, creo que se pode entender, no? Que foi complexa. Vivimos, pois, lógicamente, parte da legislatura, máis de 2 anos, pois foron moi complexos, con moita incertidumbre, con medo, sin un libro de instruccións para poder, pois, levar a cabo a xestión dunha administración local, si, dende logo, con ese adquirido, ese compromiso para estar a carón dos meus veciños e das miñas veciñas. Entón, pois, sumado a todo o que conlevou a pandemia, pois despois a guerra, a inflación, a subida dos custos enerxéticos. Houve unhas circunstancias que eu creo que cabe destacar, que cabe tamén recordar, que, a veces parece que xa non nos recordamos, pero creo que se facemos unha pequena reflexión hai que telo presente, no? Que foron, desde logo, meses moi duros, pero, pola nosa parte, que intentamos facer en todo momento, e dende o primer día que adquirimos o compromiso de gobernar Vimianzo, pois foi estar ao carón dos nosos veciños e veciñas. Ese foi o noso compromiso, e iso foi o que fixemos non eu, sino eu e todo o meu equipo, que a cal pois tamén quero agradecer pois todo ese esforzo, e todos no mesmo sentido pois que intentamos pois estar, non, traballando e sempre ao carón dos nosos veciños. Podemos decir que Vimianzo está mellor que fai 4 anos? Bueno, pois eu creo que podemos decilo. Eu, dende logo, o digo calma, moi tranquila. Estou convencida de que Vimianzo mellorou. Eu podo recordar como atopamos Vimianzo, como atopamos as nosas parroquias, como atopamos os nosos núcleos, o abandono, a falta de mantemento. Porque, teño que recordar que as contratacións de mantemento de servicios múltiples e de albaneis era por 2 ou 4 meses ao ano. Iso, pois, cambiámoslo. Conseguimos ter ese mantemento pois, durante os 12 meses do ano, non? A cantidade de obras que fixemos pois, de nova pavimentación, falando de inversións, falando de obras nos nosos núcleos, pois, eu creo que adquirimos un compromiso e que fomos cumplindo. Creo que podo dicir que se fixo moito traballo, que fixemos moito traballo, pero tamén teño que dicir e recoñecer que falta moito por facer. Temos un concello con moita extensión, no cal pois, temos moitos núcleos e, tal como atopamos, pois, podo enumerar moitísimos dos núcleos que se melloraron, que se melloraron os servicios de abastecemento, de nova pavimentación, e creo que foron unhas inversións importantes, non? Falando desas melloras puntuais en moitos dos núcleos do noso concello. Despois, pois, teño que enumerar unha das obras máis importantes, eu creo que dos últimos anos de Vimianzo, que foi esa subvención que conseguimos do IDAE, e facer un dos únicos concellos da comarca que conseguimos esa subvención para esa sustitución íntegra das 4.500 luminarias que ten o noso concello, para ese aforro enerxético, para esa disminución da contaminación lumínica, e para conseguir, non, esa obriga que vamos a ter como concello, e gracias a esta subvención dos fondos do Estado, do goberno español, pois conseguimos facer esa sustitución do 100%. Creo que é unha obra importante, e creo que, está aí, además con unha mellora importante tamén no núcleo de Vimianzo, co soterramento da línea, con esos novos báculos, ademais con esa mellora da seguridade vial, etc. Non? Despois, pois, as melloras, temos continuidade ao paseo fluvial, iluminamos os tramos antigos que non estaban, pois unha renovación integral da nosa sinalética vertical do noso concello. Creo que iso é un cambio pois, tamén na imaxe, con sendas peonís, podría enumerar, non? A creación dunha área de autocaravanas, onde, era un punto de unha escombrera, digamos, pois acabamos dándolle unha nova imaxe, non? Entón, iso é mellora de ampliación, mellora e ampliación do mobiliario urbano. Eu creo que houve un xiro importante, reitero o que dixen aquí un momento, non? Creo que se fixo moito traballo,
pero tamén somos conscientes que falta moito. Ahora acabo de facer pois, un pequeniño resumen do que son pois, esas melloras en infraestructuras, non? Pero non quero olvidarme nin da cultura do deporte, que creo que está claro que fomos capaces de consolidar pois que a Casa de Cultura de Vimianzo pois, como un referente comarcal e un foco de cultura. No deporte, pois o mismo, crear novas probas deportivas, buscar rutas polas nosas 14 parroquias. Estamos convencidos que temos moito do que presumir, non? Con nosa gran riqueza no patrimonio. Non podo olvidarme pois, da economía do emprego, non? Pois xerando tanto cos obradoiros como con ese proceso de estabilización que conseguimos dentro do Concello, pois crear ese empleo e tamén pois, así ao mesmo tempo pois, mellorar esos servicios dos nosos veciños, non? Pois potenciar o noso polígono, algo que fixemos desde o minuto cero, ademais en consonancia con SEA, pois tratamos de buscar fórmulas non só a compra da parcela, sino tamén o dereito de superficie, non esa opción de alquiler, ou ese alquiler como opción de compra, e asesorando os nosos empresarios, os nosos emprendedores, co cal tamén, pois, creo que os momentos tamén foron moi difíciles para eles e creo que a administración pois, debe estar a carón desos valientes, como son hoxe un emprendedor e un autónomo e un empresario, non? E podría, bueno, despois non me podo olvidar de servicios sociais, que creo que somos un referente na comarca, sin lugar a dúda, con moitos servicios que xa os socialistas na súa etapa, no seu longa etapa que tuveron gobernando Vimianzo, pois traballaron e logo pois nós intentamos pois, volver a dar esa continuidade, non ese impulse que necesitaban. A día de hoxe pois triplicamos o orzamento no servicio de atención ao fogar. Non temos lista de espera, para nós é unha prioridade esa atención que necesitan os nosos veciños, con ese programa de soidade, programa piloto gracias á Diputación, con esos talleres de memoria, con ese apoio psicolóxico aos nosos maiores en cada unha das nosas parroquias, dos nosos veciños, non? Ese servicio de madrugadores que pusamos en marcha, pois ampliación de prazas na escola infantil, os campamentos que pusemos en marcha, que xa se facían, hai que dicilo, pero conseguimos que foran pois máis diversos, temáticos, e tamén leválos ás parroquias, pois despois o incremento de axudas da natalidade, o incremento na partida de becas escolares, bueno, pois un pouquiño, non, dentro deste pequeniño resumen, intentamos, pois, dende logo, potenciar non pois que Vimianzo sexa ese referente, non ese corazón da Costa da Morte que o é, e creo que sobre todo tamén algo moi importante, Lema, se me permites, sí, que sempre o digo de primeiro, agora fixe un resumen un pouquiño así de varios bloques, non, dos temas principais que creo que fomos un referente que traballamos arreo. Arreo valoraría dúas cousas. Unha que traballamos desde o minuto cero, teño que decir, son os números que non digo eu, aí. En licitación pública superamos nestes 4 anos máis de 6 millóns de euros. A día de hoxe estamos ao día en todas as obras, todos os procesos que iniciados no proceso de licitación están adxudicados. Non estamos nese momento de consestión que cando chegamos ao Concello. Creo que tamén podemos falar pois, de unha etapa de diálogo, un goberno donde abriu as portas, donde non hai que pedir cita previa para falar con ningún concelleiro ou alcaldesa, donde desapareceu esa crispación, donde esas venganzas, donde bueno, todo eso que se viviu, pois eu creo que se convertiu pois, nun diálogo, nas portas abertas, como decía antes, un goberno pois, donde en Vimianzo se poda ter toda a liberdade, transparencia, honestidade, igualdade, ese respeto institucional que non o había, que só se buscaba confrontación. Eu creo que Vimianzo ten que abrir as portas a todas as administracións, sexa do color que sexa, hai que buscar ese diálogo, seleccións a campaña un tempo que cada un, pois, lógicamente, defende o seu proxecto, que tamén invito a que se faga un proxecto, que se propoña un proxecto real, non? Porque creo que é moi importante, algo que tamén lle traslado a oposición de hoxe, que yo, pues, mañán cambia, lógicamente, pero creo que debemos levar uns propósitos moi presentes, non? Que é pues, coñecer a administración, informarse e, sobre todo, construir.
Eu creo que iso é fundamental, porque a nosa obriga é dar a mellor imaxe do noso concello, a nosa administración local, é a primeira porta que teñen os nosos veciños e veciñas, e eu creo que iso, a nosa responsabilidade, sin lugar a dúda, é moito de todos os que representamos a Corporación Municipal Vimiancesa, pois é estar a carón dos nosos veciños, dar a mellor imaxe e traballar arreo por todos e por todas. Ofrecestes pois, unha relación amplia, pero eu pregúntoche, Mónica, por que era motivo sentimental ou que dera máis traballo? Dime unha obra ou unha xestión da que te sintas especialmente orgullosa e outra situación ou outro tema que non che gustara por que era motivo nesta legislatura? Bueno, a ver, de proxectos, bueno, quizás pola sensibilidade, non? Como ben dicías, pois eu quizás o mellor falando, non, así da sensibilidade, da parte máis emotiva e do que che satisface persoalmente, pois é esa nova imaxe que lle demos aos nosos servicios sociais. Teño que decir que agradecer tamén, dende logo, a todos os traballadores e traballadoras do Concello en xeral, agora estou me centrando nos servicios sociais. Eu creo que hai unha labor, sabemos que temos unha población con un porcentaxe elevado de veciños e veciñas pois maiores, non, xente envellecida, e eu creo que eles precisan de nós, precisan do noso cariño, precisan da nosa atención, precisan que os escoitemos e que os apoiemos nas súas necesidades. Entón, na medida do posible, pois eu creo que esa é unha satisfacción persoal que a min, pois teño que decir que cando remato cada día e podemos dar eses servicios, ese apoio psicolóxico, esa atención do fogar, esa, pois, poder incluir ou dar entrada a un novo veciño na vivienda comunitaria, dar o servicio de comedor sobre rodas, etc. Non, digamos, iso na parte como persona humana, non? Creo que a calidade humana de un é o máis importante que podemos ter, e cando faz un servicio desos, pois para mí, teño que decir, non? Eu, como sabes, pois son do sector da construcción e vivo, e non cando fago obras e vas a un núcleo e ves unha nova pavimentación e o ves limpo e o ves, pois lógicamente é unha satisfacción cando consigues pois facer un abastecemento nunha parroquia que non había. Claro. Pois, lógicamente, son satisfaccións porque son servicios que melloras, non? E iso, pois, é unha satisfacción persoal. Eu vivo este proxecto, pois, un proxecto con moita ilusión, con moitas ganas, quero moito a Vimianzo e lógicamente, vivo con moitas cousas. Pero, se me preguntas desde o lado máis sensible, teria que decirche que servicios sociais, pois, todo o que se está traballando, todo o que se mellorou, pois, sin lugar a duda, quizás sea ese, non? Despois, pois, o máis desagradable, bueno, pois a veces hai cousiñas, non, que quizás esa, no mellor non o dixen, ou polo menos poucas veces, pero bueno, a veces é pelesarme isto digo entre comillas, pois, cas normas urbanísticas. Quizás sea o que peor leve, porque estamos no rural. E eu creo que, bueno, aí sabemos que Vimianzo non ten un pezón, a mí gustaríame, pois, se estou no goberno, pois ter unha posición construtiva e poder plantexalo. Sei que non é fácil, non me gusta mentir, quero ser moi sincera, porque creo que é unha das virtudes que considero ter, é ir de frente e dicir a verdad. A veces, pois, gusta máis ahora a carón das eleccións, pois parece que é máis bonito decir que todo é posible, pois non. Pero, bueno, sí que me gustaría poder levar a cabo un pezón, pero tamén sei que é complexo e me gustaría pois, que, bueno, que as normas urbanísticas foran un pouco máis adaptadas e máis flexibles, non, para cada concello, porque cada concello temos as nosas circunstancias e dentro do orden, sin lugar a dúdas, sempre dentro do orden, pero que esa flexibilidade para que os nosos xóvenes, non, pois tiveran máis facilidades para que no noso rural pois se pudera levar a cabo pois esas novas viviendas ou esas novas obras que se puderan facer, non? Quizás agora, sin coñecer a pregunta lema e agora que me acabas de facer, pois quizás, non? Olvidándome un pouco da pandemia, xa, claro. Xa entraríamos noutro tema, pero bueno, non pensando na pandemia, pensando que hai que camiñar cara ao futuro e pensar no mellor para Vimianzo, pois quizás esa parte que acabo de mencionar. Mónica, cales deben ser para ti as prioridades de Vimianzo para o próximo mandato?
Bueno, prioridades, a verdad que son moitas, non? Bueno, a primeira é seguir con esas portas abertas, con ese diálogo, traballar dentro do primer día e, bueno, pois ter a mellor relación posible con todas as administracións, conseguir a máxima financiación para seguir traballando. É dicir, temos, como dixen antes, temos un concello con 14 parroquias, con máis de 187 km cuadrados, máis de 133 núcleos, unha población pois un porcentaxe alto de xente maior, bueno, non podemos olvidarnos dos nosos pequenos e pequenas, non? Que tamén necesitan, dos nosos xóvenes que precisan pois esa conciliación. Son moitas as cousas, teño proxectos de futuro, non? O noso programa que é moi amplo, moi ambicioso, pero real. Sí que é algo que quero decir. Entonces, bueno, seguir coa cultura como estivemos facendo hasta agora, poder levar pois esa programación espectacular, non é facela chegar pois a todas as parroquias e poder que a nosa veciñanza disfrute deses locales sociais e non teña que desplazarse pois a Vimianzo ou a outras cidades, non? Que poda disfrutar del. Dicir, son moitas as cousas, eu creo que non podría decir que teño un objetivo, teño moitos, é dicir, mellorar a entrada de Vimianzo, facer un bulevar e darlle unha nova imaxe porque, pois eso, como dixen antes, non? Vimianzo é o corazón da Costa da Morte, son moitas cousas, pois seguir potenciando o noso polígono porque estou segura que iso tamén é o noso futuro. Os novos emprendedores, novos empresarios que se instalan no polígono, creación de emprego para que as familias pois asenten en Vimianzo, iso tamén, quizás sexa unha das prioridades máximas e despois seguir pois traballando por cada un dos nosos núcleos para que os servicios e a súa mellora pois sexa pois real, non? E seguir traballando. Estáche gustando ata este momento como transcurriu a pre-campaña, a campaña electoral en Vimianzo? Bueno, pois non me pode, non podo, teño que ser sincera, como dixen antes. Sí. Non me gusta. Desde o minuto cero que estou gobernando Vimianzo, creo que podo decir que non me gusta estar nos queixóns para ver como podía ensuciar o goberno pasado. Non. Por o día que tomei posesión, que era e así o quero facer, non? E así o fixe e así o seguirei facendo. Solo quero a mellor imaxe para o meu povo, para os meus veciños, para as miñas veciñas. Pero sí que lle trasladaría a oposición en estes momentos que, bueno, voto de falta non que non houbera un diálogo previo. Eu creo que antes de facer unha crítica hai que coñecer, non? Porque o Concello de Vimianzo, bueno, calquera administración, no caso falo do Concello de Vimianzo, da administración, pois temos unhas competencias, temos unha legislación que cumprir e eu creo que hai que coñecela. Non é ni falar de programas faraónicos, ni falar, non? Temos competencias, temos pois estradas que son municipais, estradas que non son municipais, o castelo que pertence á Diputación Provincial. Bueno, poño isto, non? Porque non se pode decir que tergiversar, non? Eu creo que é importante conocer a información e despois tratar de construir. Lóxicamente non somos perfectos, somos un equipo humano, o goberno que estuvo agora mesmo gobernando Vimianzo entre 2019 e 2023, somos persoas, lóxicamente tuvemos erros, sin duda, pero o que sí podo decir é que o intentamos facer da mellor maneira traballando a rei. Entón, cando agora pois as dúas persoas, non, os dous candidatos que se presentan con toda a liberdade, como fago eu, sin lugar a duda, pois me gustaría que foran pois que a súa crítica pois fora un tanto máis responsable, un pouco máis coherente. Eu creo que o sentido común é necesario e, bueno, todo por meter algún exemplo, non se pode decir que o goberno actual perdiu unha subvención de 600.000 se nunca existiu. Eu creo que hai documentos que así o mostran, non? Que agora queiramos decir que vamos a comprar os terreos da Praza de Carantoña, pois pareceme moi triste, porque no seu momento, unha semana antes das eleccións do 2019, hai un titular que saía dicindo eso. Bueno, pois eu teño que decir que quen as comprou e quen as pagou foi agora este goberno, vale? E donde houve que facer todo un trámite que quero trasladar aos veciños e as veciñas da parroquia de Carantoña. Foi un trámite que moi engorroso, houve que buscar toda a documentación, houve que facer un levantamento topográfico, houve que facer un traballo durante moitos meses, houve que facer además contratar unha persona externa para porque non coincidían as medicións, non había os títulos de propiedade, etc. Despois dese traballo
tan laborioso, conseguimos ir ao notario e escriturar as fincas. Xa é unha realidade. Nestes momentos está facendo o saneamento na parroquia de Carantoña, que ademais se está canalizando por esos terrenos que a día de hoxe xa son do Concello de Vimianzo. Non? Entón, eu pediríalle nunha posición que fale con propiedade, que fale a realidade, non? Que non se queiran facer pasar por obras que venden eles ou por servicios que inventaron eles. Non, eu creo que cada un ten que darse o mérito que se ten bueno, pois eu creo que sobre todo ser respetuoso, non? Cando se fala que agora pois queren falar e inventarse de que o Concello de Vimianzo ten unha deuda, pois eso quero aclarar dúas cousas. Mira, o Concello de Vimianzo cando entrou cando nos entramos a gobernar, que eles tanto presumen de que había 2 millóns e pico de euros, quero dicirle aos veciños e as veciñas que cando entramos tuvemos que costearnos e facernos cargo de 1.100.000 euros en facturas, porque o goberno anterior que fixo foi traballar os últimos 6 meses esas obras de vernices, como a pavimentación no núcleo de Reparada, etcétera, non? Como nos deixaron a carretera que vai de Baíñas a Dumbría, que agora tuvemos que invertir 300.000, pero hai que ver que obra de drenaje transversal se fixo, que obra de pavimentación de aglomerado e como quedou esa carretera. Pois iso que hai que ver, obras de calidade. Eu son das que prefiero, nós, este grupo de goberno, somos dos que preferimos facer 500 metros a facelos ben, e non facer 1,5 km e facelo con un riego. Entón, eu creo que iso son as probas do que os traballos están aí e se fixeron, de logo, da mellor maneira. Falando sobre o da deuda, porque eu quero aclarar as cousas e falalas, o Concello de Vimianzo, como antes falaba da obra do IDAE, pois foi capaz de pagar con fondos propios a pulmón, sin ninguna operación de tesorería, casi 2 millóns de euros, que agora o IDAE, así que xa justificamos todos, nos los vai a devolver. Entón, imagina se Vimianzo non ten unha solvencia económica, non? Es queren tergiversar a información. E quixera eu ou non quixera. Recordolle algo a oposición e, sobre todo, pois, para informar os meus veciños con meu máximo respeto, é que, por encima das miñas decisións para contratar servicios ou obras ou demais, ou calquer gasto, teño un interventor que fiscaliza as contas do Concello de Vimianzo. Entonces, o que teño claro é algo moi importante que vou a decir, é que non vou a presumir de remanente. Eu quero presumir de feitos, de melloras, de servicios aos meus veciños e as miñas veciñas. Que o benestar social sexa mellor, vale para traballar. Non me vale de nada que despois de gobernar 8 anos presumas dun remanente se deixastes todo abandonado. Eu non. Eu quero, invertir. Lóxicamente hai que facer unha boa xestión e ser responsables do que cada un pode gastar, porque non me gustaría facer máis, pero isto dá o que dá. Temos que ir pouco a pouco e ir medindo, lóxicamente, con un equilibrio de ingresos e gastos. Temos un orzamento que cumplir, pero dunha maneira rigurosa, pero non, dende logo, de presumir de ter nas sacas municipais X millóns. Non, hai que traballar. Os nosos veciños precisan do noso esforzo, do noso traballo a diario. O equipo de traballadores e traballadoras, que estou moi orgullosa, quero agradecerlle desos traballos que facemos día a día a pé de cada unha das parroquias, desas melloras, desos dos nosos viales ou o que sexa para poder mellorar. Eu creo que hai que decir, non? De non menospreciar sin sentido, non? De coller e ahora nos inventamos. Bueno, sabes, me obrigada e unha semana, de repente parece que estos dos donde estaban durante os 2 anos e medio de pandemia, porque tuvemos que facer frente, pero non con eles. Eu non recibí ninguna chamada, nin vin para ser voluntarios e poder vecinos. E non é que hacer candidatos, claro que non era. Pero vecinos, que lles podía preocupar, e puderon estar aí, porque además estaban listas e non os vin. Entón, hai que ver, vamos preocupar todos os días dos 4 anos da legislatura. E porque o mellor para a enseñanza. Xa para ir rematando, ti que obxectivo, tes algún tipo de obxectivo electoral para a selección do domingo? Algún obxectivo que te marques, Mónica? Bueno, pues si me marcou, pues lógicamente conseguir que os nosos veciños e veciñas pues nos den
bueno, a mellor nota posible, non? Lóxicamente, despois do noso traballo, pois me gustaría que os nosos veciños valorasen o noso traballo dende o primer día que entramos no goberno, non? Que viran, que puderan, bueno, observar, reflexionar, lógicamente é un proceso democrático que temos que respetar, pero sí nos gustaría, pois, obter esa maioría absoluta que eu creo que, bueno, pues, que necesitamos xa para poder gobernar con toda a liberdade e poder seguir traballando arreo por e para Vimianzo. E xa para rematar, agradecendo pois a túa atención como sempre conmigo e cos medios que represento, que lle dirías a un veciño, unha veciña que este escoitando e que diga eu por que debería votar ao PSOE, por que debería votar a Mónica Rodríguez Ordóñez? Bueno, pois eu pido esa confianza aos meus veciños porque, bueno, porque quero Vimianzo, porque estou neste proxecto desde o primer día que me puxen con moita ilusión e con moito cariño ao meu povo, sin lugar a duda, e quero, bueno, que estes 4 anos, pero quero seguir traballando por Vimianzo. Son consciente, como dixen antes, que falta moito por facer. Entón, eu ofrezo aos meus veciños pois todas as miñas ganas, tanto miñas como do meu equipo, porque repito que isto non é un traballo de un, é un traballo de equipo. Entón, ofrezco a todas as miñas ganas, a miña ilusión para seguir traballando por Vimianzo, ofrecendo ese diálogo, ofrecendo que a nosa obriga, non? Escoitar os veciños, ter esas portas abertas, sin ter que ter unha cita previa para vir falar coa alcaldesa. Eu son unha veciña máis e eu donde me atope, quero que falen comigo, calquer preocupación, calquer malestar, calquer queixa, calquer necesidade que teñan, quero que veñan a xunto de min, quero que me chamen, o meu teléfono está disponible 24 horas, e se un veciño non se pode desplazar, e que moitas veces además lle pido que non se desplaza porque eu, para conocer o problema, eu pola mañá estou no Concello ou pois, traballando dirixíndome a calquer administración, visitando calquer obra ou calquer veciño, pero dende logo polas tardes eu visito a conocer eses problemas e quero velos de primeira man. Para min é fundamental e lógicamente estar no Concello para atender os veciños, pero tamén, dende logo, estar a carón deles, pois, diante na súa porta e poder escoitalos e conocer de primeira man o problema, para ver cal pode ser a mellor solución. Pero, dende logo, eu quero conocer e visitar cada unha das parroquias, conocer o sentido de conocer a problemática, que gracias a Dios as parroquias coñezo, e conozco ben o Concello, pero quero coñecer a problemática. Entonces, o primeiro que fago sempre é ir a carón dese problema. Digamos como chamo eu, vale? E a mellor solución. Os veciños que podan votar de maio, porque dende logo o meu total absoluto é de seguir mantendo de traballar de cada mellor imaxe o non seguir para todos os veciños e veciñas. Mónica, pois moitísimas gracias.